Moi boas, benvidos e benvidas unha semana máis a Lume Slot. Aquí temos este Cupra León do TCR europeo, que será o coche do vídeo desta semana. Xa excusamos de amosalo por dentro porque, como teño dito moitas veces, todos os escalestris son iguales. E así que nada, vamos a pasar xa a marcar tempos. Eu son Chava e alá que vamos. Nesta primeira sesión polo exterior marcou uns tempos de 1,29 e unha volta rápida de 8,615. Pasamos a ver agora as 10 voltas da segunda sesión. Ollo piollo os tempos que marca o Cupra, con tempo de 1,27 e unha volta rápida de 8,514. Como vemos, o Cupra marcou uns tempos ben pegadiños de 1,29 e 1,27 no carril exterior. Pasamos agora ao carril interior, onde veremos unhas voltiñas da primeira sesión cun tempo de 1,32 e unha volta rápida de 8,882.
que nesta segunda sesión marca unha volta rápida de 8 con 8.23 e un tempo de un 31. Vemos a lista de tempos donde no carril exterior entra líder con un 27 e no carril interior entra en terceiro posto tan só a un segundiño dos dous primeiros. E xa para rematar, recordarvos que me podedes seguir en Instagram, en esta mesma canle e darlle un like se vos gusta o vídeo. Ata a próxima!